O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Xoán. Gloria a ti, Señor. Naquel tempo estaba a chegar a Pascua dos xudeus e subiu Xesús a Xerusalén. Atopou no templo os que vendían bois, ovellas e pombas e mailos cambistas, sentados. Vai el e facendo un vergallo coas cordas de xunco, botounos a todos fora do templo e as ovellas e os bois tamén. Guindou cos cartos e virou as mesas dos cambistas, e aos que vendían as pombas díxolles: arredade de min estas cousas, non fagades da casa do meu pai unha casa de negocio. Lembráronse os seus discípulos de que estaba escrito: o celo da túa casa devórame. Pero replicaronlle os xudeus: que sinal nos mostras para faceres estes feitos? Respondeulles Xesús: derrubade este templo e erguereino en 3 días. Retrucáronlle os xudeus: 46 anos levou edificar este templo e alo erguer ti en 3 días. Pero el dicíao referíndose ao templo do seu corpo. Cando se ergueu dentre os mortos, lembraron os seus discípulos o que dixera e creron na Escritura e no dito de Xesús. Palabra do Señor. Loamos de Cristo. A explicación da palabra do Señor hoxe non vale para supersticiosos. Pero eu sei que ustedes non lle teñen medo así ás meigas. Falando de meigas, hoxe que están aquí os amigos de Vila de Cruces, o seu párroco, que é así moi divertido, sempre conta unha anécdota que foron ali a comer varios e preguntaron: oye, usted que quere ali no bar? Non? Pois temos aquí para poñer un entrecó, temos un non sei que, temos gallo, temos o galo tal. Pois o gallo, que é o típico de aquí de Vila de Cruces, é que eles levaron unha meiga, chamamos de aquí o rapante en Santiago. Entonces, para que vexan ustedes que non hai de ter medo a esas cousas. Pois fíjense, nas lecturas hoxe penso que se parecen moito unha definición da Igrexa. O Señor dinos que a Igrexa é el no medio do seu pobo, pero a Igrexa, nós que somos aquí campeóns na competición das chuvias que caen, ten varios significados. Fíxense, en primeiro lugar, un paraugas ten un significado de acollida, de que a chuvia cae por fora e vai caendo polas beiriñas, polas esquiniñas deste paraugas. E dicíanos esta lectura: a palabra do Señor e a gracia de Deus cae e fecunda como a auga, e iso é a través da súa Igrexa. Fíxense que é un lugar acolledor para todos, pero esa auga que cae do ceo que se derrama vai nos fecundando e vai nos empapando. Segundo significado que traen hoxe as lecturas do Señor: abrigo, acougo. Non di o Papa acaso que a Igrexa nós non debemos ser o refuxio para moita xente? Pois iso é o que estamos chamados a ser. E, ademais, que se consigue dentro refuxándonos? Que estemos un poquinho máis xuntiños, verdad? Por iso o Señor no Evanxelio enfádase e di: oye, que aquí dentro non colle o andar con mercadeo e andar con cousas no meu templo, Aquí dentro collen os irmáns, xuntarse. Que lugar de intimidade é un paraugas cando unha nai colle así o seu fillo e non deixa que se molle? Ou cando un irmán está xunto a outro e quietiño aquí, ou cando está coa mamá: mamá, non te molles, ven que eu te cobijo aquí no paraugas. Eso é a Igrexa. Eso é sentirnos todos irmáns aquí dentro. E despois ainda quedaría outro significado máis, que está aquí nas páxinas desta palabra que hoxe o Señor nos regala. E é que se lle damos a volta, fíxense ustedes, un pouquiño así, un paraugas pode ser como unha antena parabólica. E a Igrexa está chamada tamén a emitir esa mensaxe do noso Señor cara aos demais, a fecundar este mundo coas augas que veñen do ceo. Por iso, nós non podemos quitarnos esa responsabilidade. Saben o que me acorda a min moito? As palabras daquel presidente americano, que creo que era Kennedy, cando chegou ali o primeiro día da súa investidura, dixo: oye, non preguntedes o que podemos facer nós por vós, preguntadevos que pode facer un americano polo seu país. E nós podíamos dicir tamén: oye, non preguntemos o que a Igrexa pode facer por nós, preguntémonos que podemos facer nós pola Igrexa, porque o estamos facendo polo noso Señor. Hoxe unímonos a esa Iglesia onde está o Papa, en Roma, porque é o noso cabeza. Pero tamén temos que darnos conta de que somos o templo do Señor aquí na terra. E na medida en que nos funcionemos, o Señor vai funcionar no mundo. Se nós non funcionamos, non sucederá. E recorden sempre que, ahora que nos acercamos á Eucaristía, ustedes e máis eu, todos, somos ese templo do Señor. O Señor queda aquí con nós e está un montón de a gusto para que nós tamén o deamos a coñecer.